tocándome falas, a tarde va a relucir, verano y picando picadas, y otra vez voy a dormir. Licenciado en Física por la Universidad de Santiago en 1995, a Cibrán Santa Marina, atopámoslo no seu despacho do Instituto Galego de Física de Altas Enerxías. De carácter afable, considera que o departamento non ten nada que envexar a outros centros de excelencia científica. A miña lingua de uso habitual, tanto a nivel familiar como a nivel de traballo. Entón, xa sería a resposta corta, e a resposta longa, pois é a lingua propia de Galicia, polo tanto, creo que de alguna maneira temos a responsabilidade, non, de mantela, por iso, ademais de ter un uso familiar e habitual desa lingua do galego, teño un uso consciente, non? Intento usar o galego o máximo que poido. No ámbito de traballo, aquí no Departamento de Física de Partículas e no Instituto Galego de Física de Altas Enerxías hai unha gran porcentaxe dos profesores, estudiantes de doutoramento, postdocs que usan o galego, entón é unha lingua de traballo común, tanto aquí como cando traballei no CERN. Curiosamente, éramos unha comunidade de galegofalantes bastante grande, e polo tanto, tanto a nivel de docencia como a nivel de investigación, pois teño moitas conversacións en galego. Despois, a nivel máis formal, é dicir, a nivel máis de preparar documentos escritos, case todo o que facemos en inglés. Supoño que sou atópico, non? Pero vou usar a famosa frase das mil primaveras, que cada vez haxa máis xente que se anime a falar galego, tanto si teñen como lingua nai o galego como se non. Benvidos os que non tiñan como lingua nai o galego, tanto si son galegos de nacemento como si son persoas que chegan a Galicia de fora.